facemos asambleas de delegados e concentracións en todo o país en resposta ao que entendemos que é un negativo e regresivo acordo de pensións que se firmou o pasado 18 de setembro por parte do goberno español, da patronal de UGT e de Comisións. A xubilación aos 61 anos desaparece, que se instala como definitiva a xubilación aos 67 anos, que xa foi unha aberración feita no 2011 naquela reforma das pensións, significa tamén un impedimento para rexuvenecer plantillas e para que xente nova faga de relevista e permita xerarse emprego e non seguir repartindo a miseria de un traballo cada vez máis precarizado. Tampouco non se recoñece coeficiente redutor que permita unha xubilación anticipada a persoas traballadoras en actividades penosas, insalubres, perigosas, o que se quere fomentar a prolongación da idade de xubilación e de premiar a quen non se xubila na idade ordinaria e continúa traballando. A nos parecenos que eso, ademais, só é posible en moi poucas actividades. Vemos que se quere privatizar a sanidade pública ao cederlle todo o que ten a ver con esas doenzas as mutuas, que neste acordo se contempla a posibilidade de que as empresas teñan un bónus en función de que os índices de sinistralidade sexan menores, parécenos que é un auténtico escándalo. É a primeira vez que se asina un acordo do que non se coñecen con literalidade e con extensión os seus contidos. En ningún momento se nos ten chamado a participar nesta intención que tiña o goberno e tamén se nos quere excluir dos órganos institucionais nos que deberá de terse dado esta negociación.